Bos días, benvidos e benvidas á presentación do libro onde se presentan os distintos proxectos de mi casita para los sin techo. O sentimiento que teño actualmente é un pouco desbordado pola gratitud que sinto que un organismo como a Universidade acollera tamén un proxecto como é o Mi Casita. A publicación deste libro demostra o feito este de que ten plena confianza e ilusión á Universidade. Fai un ano e medio tivemos unha reunión na Escola de Arquitectura donde os responsables do Fogar sobre Eusebia pedironnos axuda. Primeiro entendimos o problema, que era os máis desfavorecidos entre os desfavorecidos, que unha realidade oculta ou que coñecemos episodicamente nun caixeiro, nunha esquina da nosa cidade. Entendimos a dimensión do problema e a forma de axudar era eso que se chama, por fin, a transferencia de coñecemento dende a universidade á sociedade. E a solución que se nos ocurriu foi convocar un concurso de arquitectura. Un concurso de arquitectura para algo moi difícil, como era dar unha resposta arquitectónica a unha solución que pasaba por aqueles que non demandan axuda, ofrecer unha célula habitacional mínima no que poideran non só refugiar o corpo, o material, senón tamén o sentido de empoderamento de ter un lugar propio, etc. O resultado foi 25 propostas que recolle esta publicación. O concurso plantexouse dun xeito moi aberto, con algunhas particularidades. O único que exixíamos para cada un dos equipos que se presentase era que houvese al menos un arquitecto con todas as condicións axeitadas de colexiación, etc. E ao menos un estudante de arquitectura. A partir de aí, o número de profesionais de arquitectura ou de estudantes ou de outros profesionais que tamén os hubo nestes equipos, sociólogos, xente, profesionais que están traballando no día a día con xente da rúa para explicar realmente a quen estaban dirixidos estos proxectos, porque é realmente moi difícil comprender, non? As motivacións, as lóxicas, o xeito de habitar, as reaccións, etc. A idea é unha experiencia piloto para logo poder replicala na mesma cidade e noutras. E tamén, sin excepcións, todos os proxectos permiten contraer e extender o número de células, digamos, de unidades habitacionais. O proxecto gañador, hai unha estimación de custe que eu non sei cale. Son sobre 8.000 euros por casa, por casita. 150, 160 mil estimado. Pero, bueno, todo depende da negociación que se fagan, porque temos empresas constructoras que incluso se mostraron voluntarias para colaborar. E que o proxecto, desde entidades financieras, constructoras e non constructoras, ten un apoio excelente. Neste proceso no que estamos todavía, que agora trata de materializarse o concurso gañador, tivemos, os habitantes desta cidade todos coñecemos as circunstancias, tivemos problemas polo camiño, non? Rechazo social, a implantación do proxecto, etc., que está suficientemente recollido nos medios, e, polo tanto, é un empeño fundamentalmente do Hogar sobre Eusebia, da resposta da universidade da que eu estou orgulloso, teño que empregar esa palabra, porque me parece que a institución académica respondeu con xenerosidade
con rapidez e aproba esta publicación, que sirve non só para conocer isto, sino tamén un elemento de debate, análisis xa en outras escolas de arquitectura, xa en outros foros na que o estamos distribuindo, todos os equipos de investigación, por exemplo, en hábitat mínimo, etcétera, en hábitat básico, están acollendo con moitísimo interés esta publicación. Creo que é un experimento que creo que é moi positivo porque permite unha interacción entre a facultade e o ambiente profesional de arquitectura, pero tamén permite mellorar a formación dos nosos propios titulados porque lles permite abordar un proxecto integral desde o inicio e traballar e colaborar no desenvolvemento do mesmo. Ademais, tamén para nós como universidade, que pretendemos que a universidade desempeñe algo máis que a función de creación de coñecemento, de transmisión de coñecemento, que é propia da universidade, de transferencia de tecnoloxía, pero creemos que debemos de ser tamén unha institución que debe actuar con responsabilidade social e, por tanto, creemos que debemos de participar en todos esos proxectos que teñen como objetivo lograr que a nosa cidade, aparte do que dixo o director, que tamén sexa un exemplo de justicia social e de igualdade de oportunidades para todo o mundo. A universidade sempre estará aí apoiando estas medidas e poñendo o que temos, que é os coñecementos, que é a creatividade e que é as ganas de facer un mundo cada vez mellor e cada vez máis igualitario.